Ribeira acollerá durante o mes de xuño unha nova edición e xa van 10 do programa Camiños de Coñecemento e Experiencia para maiores de 50 anos. Este ano a oferta formativa contempla cursos sobre patrimonio e historia, documentalismo fotográfico e manexo do móvil. Nestes días virán 3 profesores. Un será José Manuel Vázquez Lijó, co título Pazos, microcosmos de Antano, que nos vai levar ao mundo das grandes casas e grandes terras que tivemos aquí noutros tempos. De feito, na segunda sesión iremos a visitar o Pazo de Goiáns. Noutros 2 días teremos a Katia Cino Rouco, co documentalismo fotográfico, na que vamos a procurar que saibamos máis de comunicación visual. Imoslle sacar aínda máis partido ás nosas fotos do día a día, agora que sabemos que de todo canto nos poden contar, pois despois ao ter esta información sacamos máis partido ás fotos que saquemos por aí. E para rematar, Álvaro Dosil, o uso do móvil, sácalle partido. Nas súas 2 sesións vai nos a dar a coñecer como usar con aproveitamento as aplicacións que manexamos no móvil día a día. Varios dos obradoiros inclúen saídas de campo e visitas guiadas para as que a Concellería de Servizos Sociais facilitará o transporte. Presentamos, en definitiva, una propuesta dinámica y participativa en la que tendremos, como decía antes, pues conferencias, seminarios, visitas guiadas, ¿no?, que estábamos hablando, y actividades prácticas. Para el Gobierno municipal, para nosotros, que Ribeira forme parte de este proyecto supone una excelente noticia. Significa oportunidades de aprendizaje, reforzar nuestro tejido social y combatir esa soledad que también, repito, en el área de servicios sociales lo marcamos significativamente. Impulsar también ese envejecimiento activo, como realizamos, repito, desde la concejalía. A inscripción no programa xa se pode realizar a través do enderezo normalización@ribeira.gal ou no Centro Cultural Lustres Rivas, onde se impartirán as clases en horario de tarde. A matrícula é de balde.